había que adaptarse ao campo, a como xugaba o rival, que xugaba todo directo, e, bueno, os primeiros 20 minutos costounos defender ese primer balón, e a partir de aí creo que fomos medrando no partido, e creo que fomos moito mellores que eles, sobre todo na segunda parte, generamos moitas ocasións. Creo que hoxe nos faltou definir, tirar máis a portería, pero sí que chegamos moitas veces neste campo e é difícil generar tanto. No descanso falamos un pouco de recoller un pouco mellor o segundo balón, que era o que estaba facendo un pouco de dano, sobre todo orientar os despexes, que metelos dentro do campo era fundamental para facer contras, como así fixemos na segunda parte, moi claras. Sabemos quen somos, sabemos para os rivais xogar contra nós pois é un aliciente máis, sabemos que xogan ao 200%, nós temos que igualar esa intensidade en todos os campos. Creo que hoxe estuvemos francamente ben, sobre todo neses aspectos. Bueno, esta é a categoría, se queremos ser campeóns temos que ganar nestes campos. Sabemos o porteiro que temos, confiamos nel, sabemos que é un porteiro dunhos reflexos impresionantes, un xogo de pés impresionante, bueno, confiamos moitísimo nel, agradecidos a que este con nós, el, bueno, está super integrado en Xinzo.